Bos días, nenos e nenas. O CEI Vicente Risco ten o prazer de presentarvos, neste día tan sinalado, a gran xogadora de baloncesto Alba Torrens. Alba Torrens é unha xogadora española de baloncesto elexida pola FIBA como a mellor xogadora de Europa en 2011 e 2014. Ocupa a posición de aleiro e milita no Ekaterimburgo de Rusia. É internacional absoluta coa selección española desde 2008 e con ela proclamouse bicampiona de Europa en 2013 e 2017, subcampiona do mundo en 2014 e subcampiona olímpica en 2016. A súa trayectoria deportiva comezou na Escola de Baloncesto de Inca, onde tras ver unha gran progresión trasladouse ao San José Obreiro e posteriormente ao siglo XXI. O seu debut en Liga Feminina fixo no Real Club Celta Indepo de Vigo. Tras varias tempadas dunha grandísima progresión en Vigo, fichou polo Perfumerías Avenida de Salamanca no verán de 2009. Permanecendo alí 2 anos, ata a impresionante tempada 2010-2011, na cal se proclamou campiona de Supercopa de España, Liga Española e Euroliga, ademais de ser nomeada por FIBA Europa, mellor xogadora de Europa 2011. Tras a súa grandísima tempada en Salamanca, Alba fichou polo Galatasaray de Turquía, sendo este un dos grandes de Europa para a tempada 2011-2012. Tamén é neste equipo onde xoga con Sancho Lite, xogadora que tamén estivo na selección española. Con todo, Alba sufriu unha importante lesión, deixando no dique seco para toda a tempada. En 2014 cambiou de equipo, fichando polo Ekaterimburgo, da Liga Rusa, coincidindo coa súa compañeira de selección Silva Domínguez. Ese mesmo ano volveu ser elexida mellor xogadora de Europa. Alba foi internacional en todas as categorías inferiores da selección nacional. Debutou coa selección absoluta en 2008 con só 19 anos. Entre os seus títulos constan 3 campeonatos de Europa nas categorías cadete e júnior e un subcampeonato de Europa sub-20 conseguido no verán de 2009, sendo a MVP do torneo. 2 semanas antes de conseguir este subcampeonato, conseguirá a medalla de bronce no Europeo de Seleccións Absolutas disputado en Letonia.